Sabéis que a anguila, cando chega outubro, dá a volta e ponse cabeza ao mar. E cando está subindo, porque é outro tema, sempre está hacia arriba. E cando se vai, ponse xa de cabeza. É un giro que fai ela para marcharse. Pero, de todas formas, cando a auga está mar fría e mar revolta, é cando mellor a anguila está para marcharse. Porque leva a axuda sin facer forza. Pois mira, viviuse igual porque hoxe realmente este é un punto, Portomarín hoxe é un punto de parada do Camiño de Santiago, muchísima xente, empeza xa no mes de febreiro e hasta hai pouco tempo houve unha cantidad de xente importante, o sea que ves un trasiego de xente moi grande, que abaixo non había. Abaixo pasaba un peregrino ou dous que me acordeu así de Pascuas en Ramos. Pero agora hai moita xente.